O planeta e a humanidade. A humanidade e o medio ambiente. Miramos atrás e só cabe gratitude. Un idilio que dura xa miles de anos, fundamental para a vida. Habitamos nel desde tempos inmemoriais, nos que todo foi xenerosidade, riqueza e beleza. Onde medramos, evolucionamos, progresando ata o que hoxe somos. A nosa maior filántropa foi a natureza, proporcionando recursos que parecían inesgotables, favorecéndonos por riba de todo. De mirar cara adiante. Crecemos, somos fortes, case independentes. Chegou o momento de contribuir, de que lle devolvamos todo o seu esplendor, de que salvemos a contorna, liberándoa de residuos, sen danala nin malgastar un só átomo, facéndoa crecer de novo san e forte. Retornándolle o que nos deu, medio ambiente e persoas. Persoas e medio ambiente. Sempre estivemos unidos e queremos seguir coexistindo xuntos por moitos máis anos. Por un futuro sostible. Sogama.